Maravilloso, ¿a que sí? A ver, outro. Os ovos. Cambiamos, non? Nunha pedra gigante. Xa hai teorías por aí. Xa hai teorías. Ía frío e non lles prestaba nin falar. Así que imaginadevos o mal que estaban pasando os pobres ratillos. Pero foi nesa situación tan mala, cando se lembraron do que Freire lles dixera sobre os rayos do sol. Vale. Despois Simón o que fixo foi coller un angazo e preparar a terra porque estaba moi, pero moi dura despois de pasar todo o inverno. Ris, ras, ris, ras, ris, ras. Aquí traballo bondo aínda, E pediremos axuda, xa que está. Pois veña todos a traballar, así que veña, collendo un angazo. Ris, ras, ris, ras, ris, ras. Mamá, pero ti estás moi gorda. Creo que vas ter un bebé. Pois si, meu fillo. É que dentro de pouco seremos un máis. Uala! E cando vai nacer? Pois nacerá cando xa non poida ver os meus pés. Sabedes que fixo pequeno para bater palmas? Para facer a festa. Así que